Os portavoces do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego de Ribeira, Francisco Suárez Puerta e Luís Pérez Barral, respectivamente, comparecían esta mañá en rolda de prensa para presentar a moción conxunta que levarán o luns a pleno, coa que pretenden impulsar a reorganización e mellora da seguridade do tráfico da Rúa Estatuto, no barrio de Avesadas. Mellorar tanto a circulación como o tráfico nesta zona das Avesadas, como a creación de 20 plazas de aparcamento, que hai que ter en conta que ahora mismo que dentro do Malecón de Ribeira, Portos de Galicia, acabe de restringir o aparcamento e vese reducido ese aparcamento dentro do casco urbán, vai facilitar que os veciños podan levar a cabo o seu día a día dentro deste barrio, pero no resto do concello tamén, xa que vemos como a peatonalización, que estamos a favor dela, reduce os aparcamentos, debemos crear aparcamentos noutros lados, senón os veciños pouco a pouco que se van vindo fora do que é o centro urbán por non poder acudir a él nos seus vehículos. Ademais, se solicita pintado e mellora da accesibilidade do que é o vial, porque entendemos que este barrio, que é un dos pulmóns do centro da vida de Ribeira a día de hoxe, necesita esa mellora. Hai que ter en conta que temos un centro educativo aquí ao lado, un parque infantil, polo tanto, calmar o tráfico e mellorar a accesibilidade a estes dous puntos nos parece que son unha necesidade. O proxecto, que quedara xa moi avanzado antes da moción de censura, iría na liña iniciada durante a súa etapa a fronte do goberno, impulsando un modelo de mobilidade con preferencia para os peóns. Estas medidas que presentamos dende o BNG e dende o Partido Socialista pois permitirían mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas do barrio das Avesadas, tendo unha circulación máis fluida, un tráfico máis ordenado, pero tamén tendo rúas de sentido único que permitirían avanzar progresivamente en espazos peonís máis amplos para as persoas, xa que este barrio, se de algo adoece, é de accesibilidade universal ao ter unhas beiras rúas moi estreitas e tamén unhas pendentes excesivas. Segundo informaron, a proposta xa conta con informe policial favorable.